o problema do lobo no Concello do Pino está sendo grave, é de gravidade. Sí, grave e preocupante, sobre todo, xa digo, polo tema que está a facer, os daños que está a facer na gandería, tanto na vacún como na de ovino, pero especialmente na de vacún, é dicir que o ano pasado houve explotacións que por ataques do lobo perderon máis de 20 animais, entre becerros e vacas. Unha explotación sola, unha sola, pero en toda a contorna das parroquias de que está afectando, que son ali 5 ou 6 parroquias, pois podemos falar que de 50 60 animais no último ano e medio, desde o principio do 24 hasta máis de 50 60 animais que se perderon xa digo, tanto en becerros como en vacas. O que lle pedimos é a Consellería que autorice esas esperas e aproximadamente, se non dan os frutos que pensa que teñen que dar esas esperas, habrá aquí algún tipo de darlle tamén unha batida, coordinados co tecor da zona, é dicir que son quenas poden despois pedir. E nós, o que dicimos sempre, non queremos terminar ni acabar co lobo, queremos controlar as manadas de lobos.